Pouco antes do verán comezou a funcionar o blog Xente Dixital da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia. O seu obxectivo, animarnos a todos a poñermonos ao día no mundo digital. O blog, accesible dende blogxunta.es/xentedixital, estruturase en torno a 6 seccións fixas: actualidade, cursos, guías prácticas, sabías que, casos de éxito e xente dixital a fondo. Cada semana abordarase un tema en profundidade, dende distintas perspectivas e sempre dun xeito ameno e accesible a todo tipo de públicos. Vídeos, fotos e experiencias en primeira persoa acompañarán estas informacións da sección de actualidade. Basicamente, como este programa, pero ben feito. En Xente Dixital atoparás unha chea de datos e unha man amiga que che bote unha man. Xente Dixital é unha plataforma sempre en contacto a través da súa presenza nas redes sociais. Xente Dixital invita a participar e compartir coñecementos, así como a recibir todo tipo de comentarios e suxerencias, para o que se habilitou unha caixa de correo na que todas as aportacións dos cidadáns na rede son benvidas. Así que xa sabes, escribe blog Xente Dixital no teu buscador e achégate a un mundo que che pode abrir moitas posibilidades.